E son os aplausos que sonan nesta fermosísima praza da Catedral de Mondoñedo para esta banda musical, Asociación Pascual Veiga de aquí de Mondoñedo. Aí teñen vostedes mestres dende os 15 anos ata os 77, que é o que ten o máis veterano desta banda que, por suposto, despois voltaremos a escoitar. Temos música para todos os gustos, non se preocupen, haberá para todos os gustos, e se non, sigan con nós e escoiten. Eu dicíalles que de Álvaro Cunqueiro, pois a moita xente que o coñece, que viviu con el, que foi amigo seu. E estou sentado a carón dun home que é toda unha institución, e ademais a él precisamente debemos agradecer que se estea a celebrar este Día das Letras Galegas, porque el foi o que no ano 63 lanzou a idea de que se debía de celebrar un día para conmemorar as letras galegas. Estamos e temos a honra de estar acompañados por Francisco Fernández del Riego. Ele é escritor e membro da Real Academia Galega, naceu en Vilanova de Lourenzán, moi preto daqui de Mondoñedo, hai 78 anos. Autor de libros como Cos ollos no esprito, Letras do noso tempo, Escritores de Portugal e de Brasil, e aparecido recentemente tamén o libro Álvaro Cunqueiro e o seu mundo. Señor Fernández del Riego, moi boas tardes. Hola, boas tardes. E moitas gracias por estar con nós, que o acabamos de levantar dunha comida vostede, e isto non se debe facer, verdade? Non faltaba máis, eu estou satisfeito de estar neste acto. Encantados de contar con vostede. Oiga, que diferencias ve vostede dende aquel primer Día das Letras Galegas, cando vostede lanzou a idea, ata este 1991? Ten que estar vostede moi satisfeito, non? Bueno, en realidade, eu fun o que suxerín a idea da institución do Día das Letras Galegas. Andaba a precura dunha data que fose reveladora e pensei no 17 de maio do 1863 en que Rosalía de Castro lle dedicou o libro Cantares Gallegos a Fernán Caballero. Tratábase do primeiro libro de carácter universal escrito en idioma galego. Parecíame que era esa data propicia para rememorar e para festexar un día dedicado á exaltación das letras na nosa lingua. Fixenlle a proposta con outros dous académicos, Gómez Román e Ferro Couselo, a Academia Galega, que acolleu a idea con moi bo senso e que se consagrou desde entonces. O primeiro ano, como é natural, dedicouselle a Rosalía de Castro. Tivo unha enorme repercusión, un extraordinario ambiente, non somente no plano que puidéramos decir minoritario de tipo intelectual, sino popular. E en anos sucesivos foise consagrando a data de exaltación a outras figuras que escribiron en galego. Este ano correspondeulle a Álvaro Cunqueiro. Álvaro Cunqueiro, ao meu ver, é unha das figuras máis representativas da literatura galega contemporánea. Unha figura que non soamente está enraizada no propio país, senón que tivo unha proyección universal e que é hoxe recoñecida nas universidades máis prestixiosas de Europa e de América. Cando coñeceu vostede Álvaro Cunqueiro? Fálenos a nivel persoal un pouco. Bueno, coñecímonos de moi noviños. Tiñamos os dous, vestíamos os dous calzón corto. El iba todos os anos, o último domingo de agosto, a Vilanova de Lourenzá, ás festas do Conde Santo, e ali coñecímonos nesas festas. As festas do Conde Santo, en realidad, é o Conde Osorio Gutiérrez, señor de Campos e de Galicia, un home emparentado coa monarquía leonesa, que despois das loitas do seu tempo refuxiouse nun lugar do Cantábrico da súa propiedade e fundou ali un mosteiro, o mosteiro Bieito de San Salvador de Lourenzá no século X. Cunqueiro gostaba de ir a estas festas e ali nos coñecimos, como xa dixen. Pero moi novos daquela xa, Éramos rapaces de calzón corto, como remato de decir. E facían vostedes travesuras, eran daqueles rapados? Non era moito, íbamos a ver moitas os tíos vivos, íbamos a ver todas as cousas que se presentaban nesas festas eminentemente populares. Pero daquela ainda non lles importaba a vostedes excesivamente o tema dos libros e das letras, ou xa vostedes empezaban? A min, en realidade, non me interesaban demasiado. A él xa parece ser que escribiu, ou polo menos fantásticamente, imaginou que escribira xa un libro moi neno, dedicado a unha loita entre indios, entre comanches e xious, e que parece que xa dende aquela, cando era pequeno, non? Cando tiña 10 ou 12 anos, según me contaba el mismo, non? E este diálogo de comanches e xious cos blancos, pois utilizou dous idiomas, un para os blancos que era o castelán e outro distinto
que era o galego para os xios e para os comanches. Ah, bueno, está ben. O sea que o galego deixaba yo para os indios. Deixaba yo para os indios. Eso está ben. Conqueiro era un home que, como decíamos na presentación, e como ben sabe todo o público, el manexou magistralmente todos os xéneros literarios. E el, cando escribía nos diferentes xéneros, sempre tiña o mismo norte creador ou amoldábase, dependía se escribía novelas, se escribía poesía. Bueno, él fundamentalmente era un poeta. Él naceu como poeta á historia da literatura. Él, na época de estudiante universitario en Santiago de Compostela, publicou 3 libros, Mar ao Norde, poemas do sí ou non, que eran poemas de tipo surrealista, cando estaban en vixencia os movimentos de vanguarda impostos en París e proyectados en España a través do Idobro, e ele escribiu estes 2 libros que foron sintomáticos e reveladores no seu tempo. Casi inmediatamente publicou outro libro que se titulaba Cantiga Nova, que se chama Ribeira, que era un libro de tipo medievalista. El trataba de resucitar a tesitura, as formas e o ambiente dos cancioneiros medievais, pero con criterios novos. El mismo contaba que se valera de vasos vellos para introducir neles contidos novos. De maneira que inicialmente foi poeta. Posteriormente comenzou a facer narración, pero a narración en galega produciuse a partir do ano 1947, cando se refuxiou de novo en Mondoñedo. Ele estaba atravesando un momento de desencanto, de decepción, de certa tristura, e mantivemos unha intensa correspondencia. Eu animeino reiteradamente para que escribise narrativa en galego. E despois de moitos esforzos e de moitas cartas, por fin decidiuse a escribir o libro Merlín e Familia. E deste Merlín e Familia mandou os primeiros pliegos, a min, os primeiros pliegos, os primeiros folios, que me entusiasmaron e continuei a animalo en que rematase o libro. E efectivamente, cando apareceu Merlín e Familia, produciu un verdadeiro impacto nos ambientes intelectuais do país e mesmo nos ambientes máis ou menos de lectores medios. Por que estaba desencantado naquela época? Con que falado ano 1947 mencionou vostede, non? Era a realidade deste país? Él chegaba de Madrid, atravesada de circunstancias difíciles, con determinados problemas. Él refuxouse aquí e meteuse no seu mundo, no mundo mindoniense, porque ele amaba fundamentalmente a Mondoñedo. Él sentíase identificado con Mondoñedo e entendía que Mondoñedo influíra decisivamente, incluso non solamente no seu propio temperamento, sino na súa política de creación literaria. Refuxouse aquí e nos primeiros tempos estaba un pouco desnorteado, empezou a colaborar nos xornais, por exemplo na Voz de Galicia, sobre temas do país, pero, xa digo, sin excesivo entusiasmo. Sin embargo, despois de aparecer o primeiro libro Merlín e Familia, cobrou novos folgos, sentiuse realmente ilusionado e volveu a resucitar os vellos principios que o animaran nos tempos da súa mocedade. Seguiulle o Merlín e Familia, as crónicas dos Ochantre e despois se o vello Sinbad volvese ás Indias. Francisco Fernández del Río, que se nos vai indo o tempo, pero a min gustaríame que vostede, como coñecedor das letras galegas, como impulsor deste día e como, ademais, amigo persoal de Álvaro Cunqueiro, nos recomendara para aquela xente que coñece Álvaro Cunqueiro, pois de escoitar a falar del, de saber que é un escritor importante, pero que a mellor nunca se acercou aos seus libros, e sería un bon momento para dicirlle, vostede comence lendo que obra de Álvaro Cunqueiro? Eu penso que hai 2 obras que poden ter certa importancia para o lector medio, que este Merlín e Familia, porque está ambientado máis ou menos na terra de Miranda, que é unha terra moi limítrofe con Mondoñedo, e situou nela o Pazo de Merlín. Merlín recibe a viaxeiros de todas as latitudes e conta e fai relatos sobre estas circunstancias, falando da selva de Esmelle e de todos os lugares que están achegados a esta bisbarra. Pero aparte disso, hai unha triloxía que me parece fundamental, que é Escola de Menciñeiros, xentes de aquí e de acolá, e os outros feirantes, en donde aparecen retratos, relatos de xentes que el coñeceu na botica do seu pai e que se vale de feitos reais, de curandeiros, de pescantíns, de emigrantes, etc., etc., que contan certos feitos aos que lles engade unha fantasía determinada. Son xentes do país, son xentes que falan a fala desta terra
e que teñen unha representación e un significado indudable dentro do ambiente mindoniense. Pois moitísimas gracias por esas recomendacións, vendo de quen veñen de Francisco Fernández del Riego. Volvo a repetir, home que fixo posible que este día, dende o ano 63, o estamos celebrando, o Día das Letras Galegas. A él e a alguén máis, claro que sí. A él yo debemos. Moitísimas gracias pola súa presencia ante as cámaras da Televisión de Galicia en o programa Pensando en Ti. Oiga, vostede gustanlle os resentidos? Gustanlle os resentidos? Eu son moi amigo de Reis, xa. É amigo de Reis. Bueno, xa nos está servindo de presentación. Decíamos que tiñamos música de todo. Dende Pascual Veiga, fíxese vostede onde vai a música de Pascual Veiga, coa que empezamos o programa, e a que sigue agora, pois o amigo de Fernández del Riego, Antón Reis.